que en concreto di o seguinte, é unha declaración sobre o Día Mundial das Enfermedades Raras. En Europa, as enfermedades raras son aquelas cuya prevalencia está por debaixo do 5 por cada 10.000 habitantes. Só o 5% das máis de 6.000 identificadas en todo o mundo e teñen tratamento. As máis de 3 millóns de persoas, en concreto 200.000 en Galicia, que se estima que conviven con estas patoloxías en España ou están en busca de diagnóstico, constituíron sempre un colectivo vulnerable e con necesidades específicas ao conviviren con enfermedades xenéticas crónicas, multisistemáticas e degenerativas. A crise sanitaria puxo de relevo a importancia da coordinación social e sanitaria, da investigación como única fórmula para lograr unha solución ou do valor de contar con profesionais preparados e comprometidos e con estruturas e estrategias que aseguren o acceso equitativo ao diagnóstico e ao tratamento. Está demostrado que as organizacións de pacientes son punto de referencia para frear o descoñecemento e que a coordinación entre plataformas do sector nos permite abrirnos paso ante as necesidades comuns das persoas con enfermedades crónicas e discapacidade. Con esta pandemia demostrouse a importancia da coordinación dos esforzos nacionais e internacionais, así como a colaboración público-privada co obxectivo de desenvolver unha solución que se traduciu nunha vacina. É dicir, cando investimos en investigación e se desenvolve de forma colaborativa, esta é posible. Tamén se demostrou que moitas propostas que viñan trasladando o colectivo de enfermedades raras desde hai anos eran efectivas, como o rexistro de enfermedades raras ou como a innovación desenvolvida para garantir a continuidade socioeducativa dos menores vía telemática ou a posta en marcha do tratamento domiciliario e telemático, mellorando a autonomía e a calidade de vida das persoas que a padecen. Un proceso que debemos acompañar instando ao Goberno ao recoñecemento da especialidade de xenética clínica en España. Agora máis que nunca, no marco do Día Mundial das Enfermedades Raras que se celebra este 28 de febreiro, a Federación Española de Enfermedades Raras e a Federación Galega de Enfermedades Raras e Crónicas poñen de relevo a importancia do compromiso, incrementando e investimento en investigación para facela posible. A loita motivando a cooperación entre comunidades autónomas para facer fronte a unha problemática común da man de estrategias en enfermedades raras e a unión necesaria para intercambiar coñecemento e ofrecer unha mellor atención e coordinación entre profesionais sociais e sanitarios a través do sistema de centros, servicios e unidades de referencia e a súa coordinación con Europa. Estes valores potenciaránse se van da man da esperanza das familias para conseguilo. Neste Día Mundial das Enfermedades Raras 2021, máis que nunca queremos traballar en rede recoñecendo o papel das organizacións de pacientes que demostraron ser a resposta ás familias cando máis o necesitaban e confirmando que xuntos podemos logralo. Santiago de Compostela, 23 de febreiro de 2021. Moitas gracias.